O PSOE trasladou ao Parlamento as reivindicacións das familias de Rianxo que levan meses demandando a incorporación de persoal especialista. Ademais do CEIP Ana María Dieguez de Asados, no que se sucederon as protestas dende o inicio do curso escolar, os socialistas chaman a atención tamén sobre a situación dos outros colexios do municipio, especialmente do Brea Segade de Taragoña, que precisan tamén de máis horas de PT e AL. Cando hoxe pedimos PTs e ALs para os centros, especificamente en Rianxo, o que estamos pedindo é unha cuestión básica, un dereito fundamental dun neno ou dunha nena que realmente ten necesidades. Pero vayamos aos datos. Temos o Centro Educativo o Ana María Dieguez, 13 estudantes que necesitan pedagogía terapéutica. Iso supón 75 horas semanais de atención, pero só dispoñen de 34, un 45% do que é necesario. O CEP Brea Segade precísase un especialista en audición e linguaxe a tempo completo, pero que se lle asigna a media xornada. No CEIP Ana María Dieguez só se imparten 16 horas de audición e linguaxe, cando fan falta 43. É dicir, conclusión, nenos e nenas que quedan sen atención directamente. Ante as demandas de cumprimento do catálogo de centros, o PP argumentou que nos colexios rianxeiros está superado. No caso de Asados conta con 5,5 recursos máis do establecido, mentres que o número de alumnos é de 113 fronte ás 220 prazas das que dispón o centro. Fala o señor Bouza do catálogo. Vostede coñece o catálogo destes tres centros? Coñece os datos salen do catálogo? Eu vou dicir eu. Hai, comparando o catálogo e o real que hai aí, hai 5,5 recursos docentes máis do que dice o catálogo. Xa está, rematou a esta PNC. Vostedes dicen que se cumpla o catálogo cumplido con 5,5 por riba. Xa está. Hai algo máis? Vou a decir o que decía usted a miña compañera. Retire a iniciativa, señor Bouza, porque usted pide unha cousa que xa está cumplida. 5,5 máis. E vou dicir unha cousa, o centro, este centro que, Dios mío, parece un campo de concentración educativo, aquelo. Pois, sabe vostede que capacidade ten ese centro? Sabe vostede, señora Pérez, cantos alumnos que ollen? Non podemos dialogar. Vou dicir. Nese centro, no Ana María Dieguez, hai capacidade para 220 alumnos. Claro, calquera que vos escoita vostedes, pois igual hai 300, 400. Non, sabe cantos alumnos hai nese centro? Eu vou dicir, que xa que non podo dialogar, 113. No debate interviu tamén o BNG, que destacou o labor das AMPAs na loita por unha educación digna e inclusiva. Neste punto, Julio García Comesaña acusou os nacionalistas de usar políticamente as familias e mesmo os nenos co obxectivo de obter rédito electoral.